cos seus netos e co son solemne dunha gaita. Así fixo Avelino Pousa Antelo a súa derradeira viaxe, o último tramo do camiño dun home capaz de deixar en todos a súa fonda pegada. Que dedicou toda a súa vida a loitar por unha Galicia mellor, por lograr unha sociedade galega máis xusta e máis culta. Como mestre que era, deixa ensinanzas. A importancia que ten de que sexamos quen todos e todos os galegos de tomar as nosas propias decisións por nós mesmos. Propostas vencelladas á terra. Sobre o cooperativismo galego, sobre as estruturas agrarias de Galicia, querendo sempre mellorar e fomentar a mellora do agro galego. Avelino Pousa Antelo deixa tras de sí un modelo a seguir. En tempos, casi digo imposibles, máis que difíciles, foi quen de soñar con unha Galicia distinta, traballar por ela e non mover nunca o timón. Unha curta pero inamovible lista de prioridades. Un mestre que sempre estivo loitando por Galiza, pola súa lingua, pola súa cultura, pola xente máis desfavorecida. Ideas, soños e loitas que ao cabo de case un século de vida o convirten en exemplo. A coherencia e a honestidade intelectual de Pouso Antelo é sin dúbida unha referencia que vale para calquer pobo e para calquer gobernante. Hoxe Avelino Pousa Antelo emprendeu a súa viaxe á historia. Viva queda a súa lembranza, a dunha vida dedicada a que hoxe poidamos ser quenes somos.